Seguimos repasando a actualidade nesta tertulia semanal e bueno, que volvemos a abrir os micrófonos, así que agora xa estades outra vez no aire, cuidado co que decimos. No, nada, que quería só puntualizar co tema este do tema da romería, como isto é un acto de partido. Sí, romería do Partido Popular. Terán un permiso para facela no parque, supoño, non serán tan... Home, claro. Eu dixo que era aquí. Non sei se será no parque finalmente, que se estaba falando de igual trasladala por quitarlle punta a todo tamén. Home, por dicilo, non. Home, por dicilo, sí, pero a ver, que van destrozar o parque. Bueno, hai moita xente que non está de acordo con esa romería no parque, hai moita xente. Sí, eu tamén o escoitei. Así que, eu estou che dicindo. Xente non sospeitosa de ser política que dixo que eso deixaba o parque feito un Cristo, Sí que é certo, sí que é certo. Eu estou comentando que dimos de xente pola calle. A nivel ecolóxico, máis a festa do pulpo tamén ten, pois, o triple ou non sei, un porcentaxe altísimo de máis destrozos ou que lle poda causar ao ecosistema do parque, que senón unha romería deste tipo, que non sei canta xente baixo carpa, digo eu, será diferente. Ou vanse poñer o Partido Popular a pegarlle patadas aos árboles. Pero vamos a ver, pero tamén é certo que se hai algún tipo de dano se pode lexir outro sitio, que tampouco pasa nada. Non pasa nada, me pasa ver, non lle quitemos. Vamos a ver, que avanzamos, que quería eu tocar o tema do camping, que o ano pasado, perdón, a tertulia pasada xa o tocamos porque foi un dos temas do pleno, pero que a min supoño que falamos ademais das pérdidas na outra tertulia, pero agora acaban de publicar unhos datos Espazo Común, que, bueno, unhas pérdidas. Esos datos públicos claro. Son do equipo de goberno. Sí, pero a ver, que nos entendamos. Serán reais, non se equivocaría nun cero. No, eso parece moito. Son datos os que accedeu Espazo Común ou que se dixeron no pleno. Esos son datos que dixo o equipo de goberno. Pois estamos falando de que nos últimos 4 anos o camping tuvo uns gastos de unhas pérdidas de 260.000 euros. De canto, de? De 260.000 euros. Os últimos 4 anos, divide entre 260.000 entre 4. Sí, e levase feito unha inversión tranquilamente no camping sobre 600.000 euros. 600.000 euros? Sí, a última xa chegou dar, non fai falta moitos datos. Cambiouse o tellado ás pallozas foron 170.000 euros, 180.000 euros. A ver, pero 600.000 euros... Con todas as obras que se levan feito no camping, sí. Entendes? Todas as obras que se levan feito no camping. Eso que vai incluído o da fábrica de papel ou que? Eu digo que se... A ver, 600.000 euros... Esos son contas que presentou o equipo do goberno. Son 1.000 millones de pesetas, ou canto? Non. Esas son as contas que presentou o equipo de goberno. Son 100 millóns de pesetas. Vamos a ver, que haxa unha inversión, si é pa ben, non é malo. A mí me preocupa máis as pérdidas. As pérdidas porque aquí o concejal de turismo dicía que o camping estaba sempre cheo, van a gloriábase de que había muchísima xente no camping, que estaba sempre cheo todos os anos, e agora presentanche estas contas. Pero dironse as contas do motivo de ese gasto, me refero, que era no que se gastaba tanto para... Serían gastos de personal e mantemento, digo eu. Supoño, en reparacións, que basicamente son os gastos que pode haber. Despois, a min, digo que é unha maneira, se é así, está claro que hai que cambiar a xestión. Ou se é municipal, cambiarla radicalmente non pode ter ese gasto. A mí parece excesivo. Claro, é que para justificar, digamos, o cambio de xestión presentaban estes datos. É que entonces... Sendo así está justificado. Sendo así está justificado. Chema. No, claro que está justificado. O que ocorre é que esa justificación denota claramente unha nula xestión deste tema. Anterior, claro. Habrá que facer meter unha xestoría que lle leven todo. Bueno, pero non quedará máis opción, máis remedio, que me parece excesivo. Pero o problema é que eu escoitei os déficits. Eran 60.000 euros ao ano, máis ou menos, que de pérdidas. Eu escoitei os datos que se foron relatando no pleno ano por ano e non dixeron que non. Joder, se tú no primer ano resulta que dis que funciona ben e perdes 60.000 euros, pois non che quero nin contar se funciona mal. E bueno, pois foi un mal ano porque houve un temporal. Pero segundo ano 73.000. Entón aí xa por dicir algo, que pasa, a empresa privada debe pagar un canon ao concello que? Non sei, o sea, que non privatizar non sei. Supuestamente, pero é que é un caos total, un caos. Resulta que a xente en horas que lle debían, os traballadores ainda están a día de hoxe, ainda están de vacacións. Tienen casi un ano de vacacións. Pero vos parece razonable. Pero vos parece razonable a xestión un traballador ou unha traballadora por mala xestión do trámite das horas estas se acumulen e este desde a primeira comunión sin ir a traballar. É que non pode ser. É dicir, é unha negligencia. Por lo tanto, os señores están desautorizados totalmente para representar os intereses do Carballiño. Pero ti fixaste que cando se fose na moción da privatización, o PP dixo claramente que eso funcionaba mal e que estaba mal, pero eso se cambiaba a xestión e tal. E o concejal
de turismo que estaba ali aguantando o chaparrón. Pero que pero que non é aguantando o chaparrón. Home, estaba ya dicindo que fixo todo mal. No, que fixo todo mal, non, a ver, pero tampouco ten por ser achacable ao concelleiro. Sí, eu creo que a responsabilidade é do goberno municipal. No, e aparte outra cousa, é dicir, si as visitas esperadas ao camping non son as que realmente esperaban, pois pode ser déficit. O que pasa é que chega un momento o que fixeron, a mellor non esperar estes 4 anos para tomar esa decisión, pero non é culpa de Manolo Dacal, que a xente non digo de Manolo Dacal, pero el dixo sempre que estaba abarrotado. El dixo sempre que estaba abarrotado, é que non sei iso, na declaración dixo que sí. Escoitade, o tema é o seguinte, non era un déficit por falta de visitantes, era un déficit pois o que estamos comentando, por outros problemas de mantemento, gastos extras ou do personal, que non era eso, non falta de visitantes. E iso como se chama xestión, non? Exacto, non, xa, pero que decía ele, igual non viña xente, xente viña, o tema non era falta de xente, eran outras cuestións que había ao redor, pero eu estou de acordo con Chema, tú como calquer xestor e o concello debería ser igual que calquera familia ou calquera empresa, cando empezas a ver que despois de 2-3 anos tes pérdidas, tens que tomar medidas. Pero isto estamos falando dos últimos 4 anos, que quería saber dos outros anos anteriores. Que é diñeiro de todos. Tú podes ter a mala fortuna de que un ano che levanta o temporal os teitos e hai que pagar, e iso unha costa que non estaba prevista, e o seguinte ano que teñas outra desgracia similar, que invada o río, todo eso, non é que, de acordo, pois son cosas que non podes telas en inevitables. Ahora, se non hai nada desto que se manifesta un ano, 2 anos, 3 anos, 4 anos, é que ustedes... A min 4 anos me parece moito esperar, ustedes non saben... Pero estamos falando que son os últimos 4 anos. Bueno, agora se botamos a conta para atrás, querría saber o que aí se leva, as pérdidas que leva dado o campo. Outro día se manifestaron estes datos no pleno e non hubo ninguna contestación. Ninguna contestación. Por tanto, é unha asunción dunha deficiencia. Pero claro, estamos falando deste tema, pero se pode falar de calquer cousa. Xestión de transporte. Es decir, ¿dónde está la estación la famosa? Bueno, en fin. No, transporte acaba de decir antes, Ana. Para mí foi o que relatou, pareceme moi importante, e aparte pero eso le vamos denunciando aquí moitas veces, Tato. Non temos unha línea de autobuses / trens necesaria e eficiente para as necesidades que ten. E Ana falaba dunha persona que necesitaba por ir a unha atención médica, pero eu conozco xente, rapaces novos que estudian en Ourense e que se poñen de acordo con xente que traballa para que os leve, ou se poñen de acordo entre eles e un leva o coche. Eso sí que hai cousas que debían ser prioritarias. Eu sei que por parte do Partido Popular, creo que parte do goberno, creo que non sei a quen foi o departamento correspondiente da Xunta de Galicia, si a premiara a que se solucionaran estas deficiencias. O que pasa é que vai pasando o tempo. Pero xa fai 2 plenos que Pepe Castro anunciou que había pedido xa un horario de trens e tal. Xa vai 2 plenos, xa 2 meses. Pois podía aproveitar que está en Bruxelas, que ten que dir... aparte non estou falando con ironía, é dicir, a veces que estou dicindo a realidade. Tes ali vas ter liña directa co presidente da Xunta, e dicir, oye, mira, Alfonso, terá confianza con ele, o señor don Alfonso, non sei como se tratará entre señor Rueda. O señor Rueda, temos este gravísimo problema no Concello do Carballiño, igual que o resto de Galicia seguramente, pero no Carballiño en concreto, por favor, solucionado, porque xa fai meses e meses que o temos solicitado que se arranxe ou que nos dé unha solución. Eso pode facer, ou non só é comer polvo ou pulpo. Vale, pero se pode aproveitar outra que todo cosa. Que me parece correctísimo, eso outro tema. Pero que aquí temos tantos problemas pero hai que aproveitar, decía o alcalde de Maside, te me ha dito algunhas veces que aproveitando estes actos institucionales que colle un momentiño así unha parte fala incluso co presidente ou cos correspondientes conselleiras e dille, oye, mira que intentamos sobre este tema que está gracias a eso algúns temas se solucionaron. Hai unha cousa que falta no Concello. Eu, incluso unha época que levei ese tipo de cousas, que falta un gabinete de protocolo, unha persoa que leve protocolo. É dicir, a mí me parecería razonable que o presidente da Xunta, ou no seu momento o Feijóo,
porque aparecer aquí un día no Concello a mí non me parecería mal, un pouco para se van facer unha xornada de traballo, presidente, xa previamente lle comentabas de que se trataba para que non te extrañes que veña pronto, Ben o sábado, non ven o sábado. Sí, pero o sábado quería saber o santo da romería. Chema, sabes cal é? Non sei. Non sabes ainda o santo? Non. Eu tampouco. Bueno, vamos rematando. Vamos dando unha idea. Pero igual, estou interesado en saber quen vai falar en ese acto dos do Partido Socialista. Do Partido Socialista. Sí, no. Peña, que vexo que ten aí o santo, queres dar o santo e No, Chema, que me sabe míos do rebujito e no, vamos a ver. A mí todo que se faga de promoción de Peña tenemos que dar quen é o próximo candidato a alcaldía. De quen? O espazo común, digo. Eu non sei, se sabes tú mellor que a mí, non sei. Bueno, que me quedo sin tempo. Ou concretades ou estes andan en eso. Rumores ou deixamos a última que sei eu é que andan alguén pensando en unha muller, pero hai Pero quen? O PP. Pero dicen espazo común porque PP. A ver, solto isto porque oín rumores de que con noso amigo Manolo Peña creo que vai ir nun puesto importante. Ahora sí que ha matado. No, por eso. Cando dicen así, non digo por a cabeza lista, que creo que vai estar bastante claro. Sí, pero eu creo que me dixeron incluso entre os 5 primeiros. Non verán teus ollos eso, Tato, non verán teus ollos eso. Pero sei o que dixo, dice, bueno, deixarme un pouco de marxen hasta que sexa a boda da miña filla, despois falamos. Estás acercando a boda. Veña, que rematamos. Graciñas, como sempre, como cada semana por este momento distendido de sí, gracias que solucionan o problema dos carrachas eso, que eso moi mismo importante, claro que sí. Chema, vou despedir. Despedir. Que aquí a tertulia sigue. Graciñas a todos. Muchas gracias.